Eu escribo por necesidade, como a todos. Escribo tamén para calmarme, para darme placer, para darme sentido. Con todo, cando comecei a escribir, tamén como a todos, os 10 ou 11 anos, o que había sobre todo era unha descoberta do idioma, unha descoberta do galego. Eu fun unha nena da transición, de cidade, polo tanto, o galego estaba de algún xeito, nun segundo plano, estaba relegado, non tiña un contacto directo con el. Ese momento da transición supuxo tamén un momento de enorme entusiasmo en relación coa cultura e a lingua propia, e iso aos ollos da nena xerou un estímulo verbal e creativo importante. Cando eu comecei a escribir poesía, tamén como a todos, fíxeno en galego coa conciencia de que estaba descubrindo un mundo e descubrindo unha lingua. E tamén coa conciencia de que iso me achegaba as marxes da sociedade, aquilo que estaba máis oculto, aquilo que non era o normal, non? De algún xeito, había aí tamén unha vontade, unha ollada social na utilización do galego, unha empatía coa diferencia resistente. Pouco a pouco fun escribindo, participando en moitos concursos escolares, logo na adolescencia, e pouco a pouco fun deixando de escribir creación, poesía, relato breve, para centrarme no que é o ensaio, a crítica literaria ou o periodismo cultural. Non deixei nunca de escribir, pero sí que o fun deixando na gaveta esa parte máis creativa. De algún xeito calmeime escribindo outro tipo de prosa. Intentei que esa prosa fose escrita coa mesma paixón, co mesmo coidado, porque era sobre todo escritura. Pero co tempo tampouco iso me abondou. Tiven a necesidade moi intensa de repente de fuxir, de sair de min, de sair de aquí, e por iso decidín embarcarme no proxecto de facer unha novela, de facer un mundo de ficción. Velaí a miña serodia e humilde achega á literatura galega coa miña primeira novela. Eu concibo a literatura sobre todo como memoria e como linguaxe. Coido que a literatura é unha arma poderosa contra a morte. Creo que das vías máis potentes que temos para facer xustiza aos mortos e para dar sentido ao presente. E ao mesmo tempo creo que a literatura é un elemento fundamental para desautomatizar a nosa percepción da realidade, para explorar nas combinatorias da linguaxe, para dicir doutra maneira que é equivalente a facer que a realidade sexa outra.